Tricornios e paraugas, qué pavura, en loita desigual lanas encrobas. Ficieron calar todas las trovas, un cero berro contra dictadura. Millóns 500 kilotons de potencia contratada caerán con asepsia sobre vos. Palabras que labran este rego indolente, indecente, ferinte, automático, ardente, privado e inspirado por corpos que aboyan no mar inertes do presente. ¡Qué desfase! A Irmandade Moncho Valcarce, consideramos que é de xustiza valorar e recoñecer esa lealdade histórica de Manuel Lulís cara a Moncho, nesta data especial do 20 aniversario do seu pasamento, concedéndolle o premio Moncho Valcarce pola defensa da terra. O Museo do Pobo Galego, por ser un centro comprometido na conservación, defensa e promoción da cultura galega, valorando e potenciando o noso xeito de existir, concédeselle o premio Moncho Valcarce pola promoción da terra que recolle o presidente do Padroado, Xusto Beramendi. Aquela empresa lugounos o noso, porque se non houbera habido nós que nos acordamos daquel valle todo sur de Encrobas, aquel valle que había, pasaron poucos anos e hoxe temos un burato. E hoxe dame pena, porque se cadra houbéramos salido adiante o mismo, sin esa mina, e ver aquel valle cheo de casas e cheo de leiras, que eso sería maravilloso. Pero bueno, foron outras cousas que agora tamén.